tranquilos, los veo. Voy a ir hasta allí. Aguanta, Tersina, ¿eh? Al que se dio el cabello también hay que raparlo. Bien estábamos antes con la sombra, Lo que hay, está grande. Hostia, me vino una varilla que no echara señora de aquí. Sí, te vino bien. Ya vacío.
temas. Estaba facendo aquela. Pero moito tempo con ela acostada, non sei. Pero están tranquilos, ¿no? Le pusieron el... Dende a Asociación Rapa das Bestas este Samaín en outubro, agora temos o San Lorenzo 10 de agosto. Sabucedo é moito máis que unha festa ao longo do ano, é unha aldea para visitar do ano. Un forte aplauso para os nosos adoitadores. E tamén coas cánulas para vacinar e desparasitar as bestas. Hidratarse, cubrirse do sol, fai moito calor, ainda que non o parece, os estar parados afectanos máis, vale? Para evitar calquer percance, hidratarse, hai cantinas con refrescos, auga, cervexa, unha en cada lado do curro, para que non teñades que andar moito. Pucho na cabeza, se non tendes pucho, hai gorras de merchandising do Rei Centolo da Rapa das Bestas 2018, e todos eses cartos van adicados para recuperar o monte e para o cuidado das bestas. Así que non pasedes. Última rapa do ano.